Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe poñerei voz ao meu propio texto, co que teño a honra de participar no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor. Fago só porque me corresponde a quenda pola orde de aparición nela. O título é Que é ser escritor? O Dicionario da Real Academia Española da Lingua define como escritor algo tan simplista como persoa que escribe. É evidente que ser escritor resulta algo moito máis profundo que saber debuxar as letras, palabras e mesmo frases sobre un papel. Non nos engañemos, aínda que algúns sexamos tan atrevidos que nos lanzamos a escribir un libro, mesmo aínda que a nosa osadía levounos a escribir dous, non significa que sexamos escritores, mais aínda se a nosa intrépidez incítanos a escribir un poema ou máis, non quere dicir que sexamos poetas. Do mesmo xeito que non somos ebanistas, aínda que ás veces encolemos unha das patas da nosa cadeira cando se nos move. Nin tampouco somos fontaneiros cando apretamos unha billa evitando que gotee no lavabo. Nin somos médicos cando nos automedicamos ou cando recomendamos un calmante para a dor de noso amigo. O que somos algúns é un tanto atrevidos nestas en outras actividades. Eu son un deses atrevidos no campo da literatura e a poesía, das que son un fiel enamorado. No meu descargo direi que non desexo molestar nin suplantar aos que si son escritores e poetas. Nada máis lonxe da miña intención. Ningún tipo de comparación nin aproximación aos niveis literarios dos que realmente son os meus admirados literatos. Devandito isto, direivos que sí, que escribo, que o fago a miña maneira, que seguramente teña pouco de ortodoxa, pero que é a miña forma de expresión, desde logo, entre as miñas pretensións non está a docencia, neste nin ningún outro campo, polo anteriormente expresado. Cos meus relatos, as miñas reflexións e cos meus pensamentos abertos, só desexo poñer a miña longa experiencia vital ao dispor de quen desexe conocela, pois esta experiencia, esas vivencias e esas reflexións a min servíronme e estánme sendo moi útiles para cumprir ca miña misión no universo como ser humano pensante, sen máis pretensións que as de seguir cumprindo todo o tempo que permanezca na forma física actual. Por outra banda, tamén quero manifestar que é moi fácil escribir, se se fai describindo no que se escribe os sentimentos reais no momento de debuxar sobre o folio en branco ou ben tecleando eses grafismos que representen o que sentimos. Casi seguro que calquera que lea o froito desa actividade terá a suficiente comprensión lectora para entender e gozar desa lectura, aínda que non sexa plenamente ortodoxa. Sería para min imposible escribir se o meu afán fose o de educar, adoutrinar ou influir sobre alguén ideoloxía ou técnicamente. Nada máis lonxe da miña intención, iso sí, que considero complicado e inadecuado, e para o que o meu atrevemento disolveríase antes de empezar. Xa sei que con frecuencia existiron e existen
actualmente destacadísimos personaxes públicos que o fixeran con ese afán de adoutriñar, dogmatizando reiteradamente, sen ningún pudor e con dubidoso coñecemento real do que expresan e como o expresan, alimentados únicamente polo seu elevadísimo yoísmo e narcisismo. De todos os xeitos, non nego que me gustaría estar ao nivel intelectual e de coñecementos dos moitos escritores e poetas que teño o privilexio de coñecer e gozar, pero xa non me queda demasiado tempo para aprender, tendo en conta, ademais, que o meu labor literario está lonxe de pretender ser unha fonte de financiamento económico, nin de ego personal, senón unha actividade máis ou menos lúdica que me produce prazer, desexando simplemente que quen me lea poida experimentar esa filosofía de vida que a min me enche. Gracias a todos, amigos.